Todo listo para comezar os traballos na Rúa Benito Corval, nun espazo que se une ao modelo de cidade de Pontevedra. Neste punto da cidade, as beirarrúas pasarán a medir 4 metros de ancho, o carril de circulación reducirase aos 3,20 e a zona de estacionamento tamén se reducirá a 1 na marxe dereita en sentido da circulación e cun ancho de 1,80. Entón, o obxectivo que nos plantexamos con este proxecto, xa o dixemos varias veces, é mellorar e afondar nas posibilidades que ofrece o modelo Pontevedra, terminar de trasladalo a esta zona da cidade, non? É importante aquí porque é unha zona, evidentemente, con moita importancia comercial, por iso na asamblea desta tarde estarei eu, pero tamén estará a miña compañeira Anabel Gulías. Por suposto, mellorar a calidade de vida de todos e todas as pontevedreses e mellorar a mobilidade. En este caso é un asunto crucial, tanto a mobilidade peonil como a mobilidade dos vehículos privados que circulan por esta zona. As medidas de seguranza viaria son a reducción do ancho do carril e a instalación de pasos de peóns elevados, en concreto no cruzamento das rúas Blanco Porto e Benito Corval, que será un paso elevado na súa totalidade. Sino que o que se fai é alargar as beirarrúas ata ese tamaño e cun orzamento que son 218.000 euros. Ademais diso, reasfáltase o carril de circulación e, quizáis o máis significativo, aparte de todo isto que vos levo contado, é que desaparece as acacias que hai no lado esquerdo, é dicir, no lado da circulación á esquerda. Esas facémolas desaparecer pois por un motivo, porque se non garantimos que pase os desfiles de Antroido, a Batalla de Flores, estas cousas, porque o carril agora queda máis estreito. Segundo o concelleiro de Obras, trátase dunha intervención lixeira que terá un custe de 218.000 euros e un prazo de execución de 4 meses. Neste momento, o proxecto está no servizo de contratación, pero todavía non hai data para comezo destes traballos.